Ester Estévez nace en Verín en 1997. Licénciase en xornalismo e fai as súas prácticas na Radio Galega e aquí, en Nós Televisión. O seu lanzamento profesional é na Televisión de Galicia. En 2020 nace o Digo Cho Eu, con Ester Estévez como presentadora. O programa busca mellorar as competencias lingüísticas da lingua galega e desde o inicio goza de moita popularidade entre a xente. Tanto que a partir do Digo Cho Eu inicial nacen máis proxectos como é o Apuntamento Lusófono. O traballo da xornalista de Verín conta co recoñecemento de 2 premios Mestre Mateo. Entramos na TVG e sentamos con Ester Estévez para falar da súa carreira profesional, das linguas galega e portuguesa, dos medios públicos galegos e mesmo do seu futuro laboral. O meu vínculo co galego pois é dende sempre, non podo dicir un momento exacto no que eu coñecese o galego porque teño sorte de ser de Verín, que é unha zona na que, aínda que, bueno, pois tamén foi medrando o número de castelán falantes, estivo sempre presente o galego, e entón pois dende sempre escoitei galego, a miña familia, meus avós, os meus pais, todo o mundo que me rodeaba falaba galego, así que pois tiven esa sorte de mamalo. Sí que é verdade que no cole os nenos, os meus compañeros falaban castelán, entón eu cando iba ao cole falaba castelán. Andaba así cambiando, pois por influencia e demais, que agora vexo e digo, eu son a parvada e tamén é algo que me gusta inculcarlle aos coles os quimos de, se tú te sintes máis cómodo nunha lingua, tanto no galego como no castelán, quero dicir, podemos entender perfectamente se fulanito fala castelán e fulanito fala galego, non hai ningún problema. Logo no instituto había máis compañeros e compañeiras que falaban galego, entón empecé a falar máis galego, mesturaba e tal, e co paso do tempo dime conta de que podía falar galego perfectamente, que é a lingua, controlo as dúas, non teño problema en falar castelán, pero que se eu estou máis cómoda falando galego, que non hai ningún tipo de problema para comunicarnos, e foi así un pouco, sempre estive rodeada de galego, e fun así mesturando, e a día de hoxe a miña lingua principal é o galego. Sempre penso que sou un pouco privilexiada pola miña zona, pola miña variedade dialectal, porque normalmente a xente doita dicirme que teño un galego bonito. Que non sempre pasa, porque moita xente así hater, pois por exemplo cajeada ou co seseo, dicen, que soy moi bruto, que é super bonito todo, pero haberá xente que non lle gusta, ou xa de por si non lle gusta o galego, e cree que hai acentos máis bonitos que outros, ou que hai variedades dialectais máis bonitas que outras. O obxectivo do Digo Cho tamén é ensalzar todos os galegos, todas as formas de falar galego que hai. Eu mesma, é dicir, nos capituliños de 1 minuto ou de 1 segundos, claro, falo galego normativo para explicar certas palabras, non? Pero que logo nos directos, en calquera situación, sempre falo máis a miña maneira. Claro, o guai é evitar os castelanismos, non? Pero logo que todos os galegos son igual de bonitos e unha cousa non quita a outra. Que nós expliquemos no Digo Cho Eu o galego normativo non quita que eu siga aí pelexando por manter os trazos. Eu estudei xornalismo. Eu quixen ser moitas cousas, así ao largo dos anos eu quixen ser moitas cousas. E non me decantaba así por nada, e case sempre digo que case hasta bacharelato case non decidín o que quería, tú imagínate. O que sempre tuve en claro é que me encantaba escribir. Entón, polo que finalmente decidín facer xornalismo foi por iso, o sea, únicamente porque me gustaba escribir. Eu, o contacto que podía ter co xornalismo era que me gustaba escribir e xa, o sea, eu non facía nin vídeos, nin nada, non sabía se me podía gustar ou non. Entón, entrei un pouco, sempre digo, un pouco de rebote. Así como vexo que moitos compañeros meus tiñan vocación dende pequeniños e vin que conseguiron o que querían e iso é precioso, eu non tiña esa vocación dende sempre, eu como que fui medrando, eu fui me enamorando da profesión aos poucos. Entrei na carreira un pouco, bueno, a ver que pasa, e cando puiden facer as primeiras prácticas que foron na Radio Galega, dixen, pois isto está guai. Logo fixen outras en Nós Televisión, que tamén dixen, que guai. E así, probando un pouco, tamén estuvera de voluntaria nun festival de curtas en Verín,
tamén probar a facer un pouco de falar a cámara e tal, e ese foi o primeiro contacto que tuven así co mundo profesional, e dixen, ai, pois gústame, gústame. Porque de feito na propia carreira, nos primeiros anos, a min aterrábame, sempre conto, aterrábame a televisión. O sea, isto é un chiste, pero a min aterrábame, eu non era capaz nas prácticas da carreira, o sea, nas clases, falar 30 segundos diante da cámara, non era capaz. Pero foi nese voluntariado en Verín, no Festival de Curtas, en Nós Televisión, cando tuve en contacto máis cas cámaras e dixen, ai, pois, bueno, pois igual se o traballo, o sea, que iso tamén é unha mensaxe que sempre quero deixar, que non todo é talento innato, que tamén hai cousas que hai que probar para saber se che dan ben ou se che gustan ou que sexa. Entón, pois, un pouco foi así o meu percorrido, un pouco de rebote, pero que no momento no que empecé, pois que foi un pouco así, medrando o meu amor hacia a profesión. Xa te digo, nin imaginaba que estaría traballando así, na TVG, facendo un formato así, super diferente, non sei, non o podía imaginar. Pois o digo xo eu en base, cando naceu, o que se mantén 3 anos despois, que xa comezamos no 2020, o sea, que xa pasou tempo tamén, en base é aprender todos galego, eu a primeira, porque claro, tamén teño o San Benito de que a xente pensa que eu sei todo, e tampouco é así, eu mesmo aprendo, sabes? Pois eso, aprender cada día algo sobre o galego, mellorar algo, bueno, que con eses pequenos vídeos, en pouco tempo e de forma un pouco divertida, que che vayan aí quedando novas palabras ou cousas que podes correxir. Eso é en base. Todo o que se formou, pois, bueno, diría que a día de hoxe, digo xo eu, vai moito máis alá e que é, pois, tamén inculcar cariño cara á lingua. E, sobre todo, para esa xente que igual non se criou nese cariño. Non por mal, senón porque non tuvo a sorte que eu tiven de medrar nun ambiente galego falante, entón, pois, vemos que, sobre todo, con rapaces e nenos e demais, pois, que está aí salindo algo que non sabíamos que podía existir neles. Creo que, bueno, polo menos eu, a nivel personal, creo que hoxe o digo xo eu é inculcar cariño cara á lingua. Todos sabemos a situación da lingua aquí, pero eu quero ser positiva vendo, sobre todo desde que entramos sobre todo no TikTok, nas redes sociais nas que se move xente máis nova, vexo que hai aí canteira, porque síguenos moita xente que igual nos comenta e non nos comenta en galego. E xa falo de xente en Galicia, porque tamén nos comenta de xente de fora, que iso xa é outro tema, que é unha loucura tamén, pero a xente de Galicia pode haber nenos e nenas que nos comentan en castelán, pero a min o feito de que me escriban me encanta tu acento, me encantan tus vídeos, digo, é que aí hai algo que está chegando a eles, e o feito de que se paren no vídeo, de que nos sigan, e de que se paren a comentar cousas guais, digo, seguramente, pois, nalgún momento, igual en parte, grazas ao digo xo eu, este neno ou esta nena empeza a falar galego, e iso é maravilloso. Cando comezamos o proxecto, xa digo, non imaginábamos nada disto, pero tamén a nós mesmos, o equipo, nos serviu para abrir os ollos, porque, bueno, eu mesma, eu decía, vale, abrimos un TikTok, pero TikTok para xente de Galicia. Quero dicir, quen nos vai querer ver fora? Vamos, abrimos os ollos totalmente porque vimos que nos segue xente, xa non só da parte lusófona, en plan de Portugal, de Brasil, temos mogollón de comentarios, mogollón de seguidores, pero eu que sei, de cualquera parte de España que se paran e dicen, ai, pois eu teño familia e recórdasme a un avó ou a un tío, ou non teño nin idea non tiña nin idea desta lingua, pero gústame o que faz, faime gracia, o sea, cousas que eu non podía chegar a imaginar, que nos viran fora de Galicia, e non só eso, sino que nos vexan con bons ollos, que nós mesmos temos prexuizos de, pois, isto non interesa ou tal, para nada, é maravilloso tamén.
Apuntamento lusófono xorde antes do programa de Twitch, neses vídeos do Dígocho eu, dos comezos, que eu de vez en cuando metía un apuntamento lusófono, despois de explicar unha palabra, facía así, e dicía, pois isto en portugués dixe igual, ou non, pois non ten nada que ver, dixe así. Entón eran como pequenos apuntamentos dentro de xa un pequeno vídeo. O que pasa é que consideramos no equipo, sobre todo Carlos Amado, que é o director, que non era suficiente facer eses apuntamentos de vez en cando, que podíamos ir máis alá. Naceu a canle de Twitch da CRTVG e contactamos con Rodrigo Paganelli, que é maravilloso. Tivemos moitísima sorte con el tamén, porque a verdade é que, bueno, empezamos a facer directos co obxectivo de que el me ensinara cousas sobre Portugal, non só sobre a lingua, sino tamén sobre a cultura, e eu a el. Acabamos aprendendo, pois, como se estuáramos tomando algo, porque ao final as linguas aprendense así, entón, realmente sempre dicimos que enganchamos nas silvas, que non seguimos así os temas que temos preparados, porque el contame o que fixo esta semana, eu conto ya el, poñemos puntos en común de, pois nós aquí tamén facemos así, ou dicimos isto así, ou non ten nada que ver. Salen falsos amigos, que dai tamén fixemos unha canción xuntos, dos falsos amigos entre o galego e o portugués. Entón, pois foi un pouco así como naceu, pouquiño a pouco, e realmente chegamos a facer eses directos casi, sempre con unha previa preparación e uns temas pactados, pero que moitas veces salen temas que non tiñamos nin idea que ian salir, porque ao final as linguas como se aprenden é así, pois como se eu fora a Lisboa, e estuvera con el todos os días e falando e así. Entón, pois así xurdiu. En cuanto á relación entre linguas, sí que é verdade que sempre temos que aproveitar esa relación que ten o portugués co galego, xa a propia academia moitas veces a Real Academia Galega fai explicacións un pouco, a veces bebendo do portugués, que moitas veces, eu non son académica, pero que moitas veces considero que pode ser así, entón, pois, eu creo que todos son pontes, temos que tender pontes, e o portugués é unha ponte co galego, Rodrigo Paganelli é unha ponte para nós, e que temos que aproveitar iso, e sin ir máis alá, como decía, no TikTok, xente do Brasil, quero dicir, non hai ningún tipo de fronteira e debemos agarrarnos a iso, e pois é genial que nos podamos entender tantísimas persoas. Sí que é verdade que eu nunca pensei que podía aprender tanto sobre o galego, porque xa digo que todos os días aprendo algo. A xente sigue pensando 3 anos despois que eu son profesora ou que son lingüista, fartarei de explicar que non son, que temos a Rocío, que é a nosa maravillosa lingüista, que é a que de verdad fai os cimentos do Dígocho eu. Eu aprendo todos os días, e, o meu concepto sobre o galego non cambiou no sentido de que eu sigo falando, o que sí que sigo eu falando, o que sí que cambiou é que intento incorporar palabras, non falo perfecto, pero mantendo os meus trazos, intento combinar iso con evitar castelanismos, porque así, damos un pouco de exemplo tamén. Que a xente tamén me pon a prova, logo a xente dicime, é que eso non se dice así, eu, estou creando monstruos. O feito de que me coñecera a xente chegou moi rápido, porque creo que o Dígocho eu enseguida empezou a compartirse en redes, e a xente foi no coñecendo xa os primeiros meses bastante rápido. O que pasa é que chegou a pandemia, porque o Dígocho eu naceu en xaneiro de 2020, e en marzo todos pa casa. Entón, claro, é como que eu seguín grabando igual, podía notar esa repercusión a nivel de cifras, quizáis, nas redes sociais, xente que cada vez seguía máis a conta, os vídeos e demais, pero eu estaba na miña casa tan tranquilamente e eu non era consciente de nada. Claro, logo saímos, pero saímos con máscara. Entón, realmente, cando comecei a notar, foi case, agora que fai uns meses que xa por fin quitamos as máscaras, xa hai máis ocio, entón eu noto máis porque sí que noto que, claro, que agora me para máis xente. Sí que xa me paraban no propio comezo, pero era eso de que ca máscara pasaba máis desapercibida.
digamos que agora estou notando máis tamén o mogollón diso. Veu raro por a pandemia, pero foi cómodo, é dicir, eu super contenta de que a xente coñeza o Digucho eu, e claro, pois que, por suposto, claro, unha cousa leva a outra, entón teñenme conocer a min, pero eu moi contenta, e a xente sempre é moi riquiña, non tuve ningún así encontro raro, nin nada, sempre todos moi respetuosos, así que, pois, genial. De feito, cando alguén me ven falar é como, non como unha presentadora famosa, non? É como, buah, tú eres, sabes, a do galego. É como, hai un factor de respeto. Eu creo que máis ou menos iso é o máis común. Evidentemente ten que haber de todo, e sobre todo cas redes. Bueno, eu tuve a miña conta de Instagram privada moito tempo, logo decidín abrila. Entón, agora vexo que, bueno, pois, que moita xente igual non me segue por o que eu fago, sino, pois, ai, porque mira que guapa, e non sei que, pero iso é unha minoría, tampouco quero, é dicir, ao final dar a cara sempre vai ter iso, non? Pero creo que o 90% da xente que me atopa pola rúa ou que me manda unha mensaxe ou tal é en tono de respeto de, buah, tú eres a do galego, sabes? O outro é residual, está aí detrás, pero tampouco forma tanto barullo, non? Eu creo que o principal é ese respeto pola raíña do galego. Entón é guai. O do mestre Mateo foi unha das moitas loucuras do 2022. É increíble todo. A ver, o mestre Mateo evidentemente foi algo super top, no, pero todas as cousas que nos leva dado Digucho eu son maravillosas. No tema do premio, claro, éramos candidatos ao mestre Mateo, eu como comunicadora e o Digucho eu como programa. E eu, de verdad, todo o mundo dicía, ídelo levar, non sei que, non sei quanto, eu iba dicindo, a ver, acabamos de empezar, isto está, para min o premio é que esteamos aí, pero estaremos aí moitos anos, oxalá e tal. E de primeiras é que foi o meu e logo do programa, o sea, foron os dous, entón foi como, eu estaba en shock, de verdad, eu subín ao escenario no primeiro, no meu, no de mellor comunicadora, e estaba en plan, guau, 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 eu estaba falando en automático, eu baixei do escenario dicindo non sei nada, non me faledes, toda a xente chorando, abrazándome, e a mí non me salía nada, pasou unha cousa rarísima, a verdad, non sei, foi como moi raro todo. Asimilei-no despois, puxo-me feliz despois, de feito, eso foi en fin de semana, o luns estaba vindo conducindo a traballar e aí viña chorando, o sea, veume de chorar, veume despois, en plan, ai, Dios! Pois, xa digo, foi como un recoñecemento que agradeceremos de por vida, tanto eu, porque son moi nova, e hai moita xente moi top no audiovisual galego, para que veña eu e así leve un mestre Mateo, entón é como estarei eternamente agradecida a ese recoñecemento por o programa igual. O equipo estamos encantadísimos. Pero xa digo que o mestre Mateo non é a única alegría que levamos, que calquera pequena cousa ou outros premios que nos deron que non son tan grandes, tan mediáticos, que fan que nos dannos enerxía. Eu, desde que puxen un pé aquí, comigo houbo maxia, foron moitos factores que se xuntaron para que eu este onde este hoxe aquí, e eu sempre digo e direi que para min a TVG pois non podo estar máis agradecida, porque desde o primeiro momento houve unha persoa que foi Carlos Amado que creu en min, e el fixo que outra xente que está por encima crese en min, non teño anos por diante para agradecer todo o que levan feito por min e as oportunidades que me deron. Nese sentido, eu estou contentísima. No tema, que Venres Negros e demais, eu o que podo dicir é que, claro, cada un sabe a súa vivencia, a súa experiencia aquí. A miña é maravillosa ata o día de hoxe, entón eu non podo, comprendo o que din moitos compañeros e compañeiras, pero eu
estou nun momento que eu non podo dicir, en cuanto ao meu traballo, en cuanto ao meu día a día, o meu deber aquí e demais, é todo xenial, así que eu non podo dicir nada máis que agradecerlle a TVG toda esta oportunidade. Eu non sei, non me visualizo nun sitio en concreto, pero sí que me gustaría, bueno, evidentemente, seguir traballando en galego, non sei se en Galicia, tamén me gustaría en Galicia, pero en galego estou super feliz, na TVG, por suposto. Non sei nuns anos onde me gustaría estar, pero tamén me gusta moito o audiovisual. O tema de redes e demais gústame, así que supoño que me gustaría seguir traballando en galego no audiovisual. Non sei no que, porque empecé facendo vídeos así super serias, falando de non digas nora boa, e agora fago vídeos bailando, tirándome polo chao, entón, eu que sei, acabarei facendo o Pino Puente, non sei. Non sei onde estarei, pero gustaríame seguir traballando en galego, tamén nas redes para chegar a xente nova.